Os 4 galegos detidos a raíz do narcotúnel descuberto en Ceuta formaban parte dunha das redes de narcotraficantes máis importantes de España. A entrada ao pasadizo estaba oculta por unha neveira e conectaba unha nave industrial en Ceuta cunha vivenda en Marrocos. Contaba con raíz e vagóns e permitía transportar a droga sen que os narcos se visen entre sí. Segunda xornada de busca do mozo desaparecido tras emborcar o seu caiac no encoro dos Peares. Nin el, nin o seu curmán que o acompañaba levaban posto o chaleco salvavidas. A Garda Civil despregou un amplo dispositivo con mergulladores e tamén cun helicóptero para tentar dar con el. Outra das imaxes do día estivo nos areais. Galegos e turistas achegáronse aos bares de praia por primeira vez no ano. A temporada empeza con novidades. Por primeira vez, estes establecementos de praia poden quedar abertos ata o 31 de outubro. Boas noites. Remata sen éxito o segundo día de busca do mozo desaparecido no encoro dos Peares. Unha busca complicada polo accidentado do Terreo, Patricia. Sí, a 7:30 da tarde levantábase o dispositivo que dende onte busca o mozo desaparecido emborcar o seu caiac no río Miño, nesta zona no entorno do encoro dos Peares. Esta segunda xornada de busca remata de momento sen resultados e os traballos vanse retomar mañá pola mañá coas primeiras luces do día. Hoxe, durante todo o día, os equipos de rescate da Garda Civil rastrexaron palmo a palmo este treito do río Miño, pero polo momento sen resultados. A busca estase a ver especialmente complicada pola orografía do terreo, xa que a zona é prácticamente inaccesible desde todos os puntos nesta zona, por iso o peso dos traballos levan desde o aire a busca co helicóptero e dende a auga o equipo de actividades subacuáticas da Garda Civil. Polo momento, como dicíamos, mañá vanse retomar eses traballos, pero co paso das horas esvaécense as posibilidades de atopalo con vida. A segunda xornada de busca centrouse nun treito de 4 kilómetros entre o encoro dos Peares e a parroquia de San Xoán de Cova. Foi nesa aldea de Carballedo onde o curmán do desaparecido deu o luns a voz de alarma. A Garda Civil coordina o rastrexo ata o momento sen éxito. Tenemos varias patrullas terrestres por la demarcación, por las riberas. Paralelamente tenemos el helicóptero y el grupo especial de actividades subacuáticas nuestro, y también medios de protección civil en el agua y algunos en zona terrestre tamén. As escarpadas ladeiras desta zona da Ribeira Sacra lucense, con desniveis de ata 60 metros, están complicando os traballos. Sí, es una zona complicada por los accesos al río. Y bueno, la búsqueda básicamente tiene que hacerse desde el agua o desde el aire. Os dous ocupantes do caiac son dous brasileiros residentes en Lugo. Algunhas informacións apuntan a que a embarcación hinchable en que navegaban puido emborcar por un golpe de vento e que ningún dos dous levaba chalecos salvavidas. O mundo do mar volve estar de loito en Galicia. Morreu unha percebeira arrastrada por un golpe de mar en Baroña, en Porto do Son. A vítima, de 54 anos, era unha percebeira experimentada igual que o seu home. Os primeiros en avistar o seu corpo na auga foron uns bateeiros que estaban en terra apañando mexilla. Estes avisaron o patrón maior da confraría do Porto do Son que andaba pola zona. Facían así cos brazos, facíanos en alto, facíanos en cruz, como que algo pasaba. Male a rapidez coa que reaccionaron, Emilio Queirúa contounos que chegaron demasiado tarde. O meu fillo xa se tirou, xa sin decirlle nada, xa se tirou, acercou na lancha, metémola a bordo, e xa lle empecé a facer o boca a boca, pero non hubo maneira. O 112 decíame que seguira facendo, seguimos facendo, pero sínteste impotente de non poder haber. O cadáver da muller foi trasladado ata Porto, onde os sanitarios do 061 certificaron o seu falecemento. Ata o lugar tamén se trasladou o xuíz, que finalmente ordenou o levantamento do corpo. Máis asuntos deste martes. O debate do Estado da Autonomía será a próxima semana, os días 8 e 10. O BNG quere mostrar alternativas políticas á acción da Xunta. Os populares avanzan que o presidente ofrecerá medidas para superar esta nova crise pola guerra en Oriente Medio. Os grupos parlamentarios confirmaron esta mañá a cita co debate do Estado de Autonomía, mércores e venres da próxima semana. Unha ocasión, din os populares, para confirmar que hai un goberno que traballa e busca solucións. Confirmarase con feitos que a Galicia de hoxe funciona, que hai un goberno que goberna e que o Partido Popular de Galicia é a solución aos problemas reais
dos galegos. As solucións da Xunta non convencen o BNG. Os nacionalistas, ademais de críticas, presentarán propostas. Como unha oportunidade, unha boa e grande oportunidade para poñer o goberno do Partido Popular, o goberno de Rueda, diante do espello. Os socialistas lamentan a data do debate, din que Rueda escolle unha para pasar desapercibido. Que se fará a vindeira semana. Como sempre, o Partido Popular busca as datas, a volta de vacacións, para ver se pasa medio desapercibido. O debate prodúcese xusto na metade da legislatura, un bo momento para facer o primeiro balance. Galicia aposta por manter un tecido productivo forte. Alfonso Rueda dixo esta tarde que isto é imprescindible nun momento de incerteza mundial derivado do conflito de Oriente Medio. Na toma de posesión da nova xunta directiva do Consello Galego de Economistas, Rueda tamén puxo en valor a importancia de contar con orzamentos. O presidente da xunta comprometeuse a que Galicia teña sempre as contas públicas aprobadas en tempo e forma. Eu non me podo imaginar, o digo sinceramente, presido un goberno que o meu goberno non tivera orzamentos. Non ter orzamentos é non ter planificación, non saber o que tes, non saber o que podes gastar, non saber hasta onde podes chegar, non saber cando te veña unha necesidade se a podes atender ou non. Novidades no Consello de Ministros. Carlos Cuerpo estreouse como novo vicepresidente primeiro, cargo que suma o que xa tiña de ministro de Economía. Arcadia España si asistiu por primeira vez á reunión como novo ministro de Facenda, substituindo a María Jesús Montero. O goberno insiste en que presentará uns novos presupostos, pero evita poñerlles data. E un terrorista máis vai poder sair á rúa en réxime de semiliberdade. Trátase de Ángel Tellería, condenado a 42 anos de cárcere por varios atentados, entre eles o asasinato dunha inspectora de policía de 23 anos. A Asociación de Vítimas do Terrorismo fala de amnistía encuberta de terroristas. O Partido Popular exixe un cambio do regulamento para evitar que os condenados por terrorismo poidan ter beneficios penitenciarios. No exterior, Irán ameaza con atacar a partir de mañá unha vintena de compañías estadounidenses situadas en Oriente Próximo. Nun comunicado difundido a través da televisión do réxime, a Garda Revolucionaria iraniana apunta directamente a empresas tecnolóxicas como HP, Apple ou Google, de transporte como Boeing ou Tesla. Donald Trump non respondeu á ameaza, pero volveu reprocharlles aos aliados da OTAN que non lle axuden a desbloquear o Estreito de Hormuz. Unha das consecuencias, o Euribor, o principal indicador que se ten en conta para calcular as hipotecas, pecha este mes de marzo no 2,56%, o nivel máis alto nos últimos 6 anos. Vemos como afecta as nosas hipotecas cun exemplo. Cota mensual dunha hipoteca de 200.000 euros a 25 anos que se teña que renovar co Euribor máis un punto, que é o máis habitual. Pasaría dos 843 euros ao mes, os 908 son 65 euros máis. Falta un ano para o Xacobeo, pero a chegada de turistas a Galicia non se frea. O presidente da Xunta agarda que a Semana Santa marque un bo inicio de temporada turística. Estamos no comezo da Semana Santa. Eu creo, polas perspectivas, e se aguanta o tempo, que todo indica que sí, ademais, imos ter xa o arranque dunha magnífica temporada turística. Son horas decisivas para o sector lácteo ca entrada mañá dos novos contratos que prevé a lei estatal. Os sindicatos e a Xunta piden que se garanta que as explotacións cubran como mínimo o que lles custe producir e un marxe mínimo de beneficio. Vou indicarlle ao Ministerio unha vez máis, e xa van unhas cuantas, e levamos uns cuantos anos pedindo porque non funciona a lei da cadea alimentaria. Non podemos permitir que ningunha explotación en Galicia teña que pechar porque non cubra nin os costes de produción nin o beneficio necesario que necesita para seguirse adaptando ao mercado, para seguir investindo, para seguir ganando cada día máis. Que se ponga en marcha toda a maquinaria para impedir que as industrias sigan utilizando este tipo de prácticas absolutamente ilegais desde o noso punto de vista. O narcotúnel descuberto en Ceuta é unha auténtica obra de enxeñería. O pasadizo conectaba unha nave no polígono do Tarajal en territorio español cunha vivenda situada en Marrocos. O obxectivo, introducir a droga desde o país africano a Francia e España. A entrada ao narcotúnel estaba camuflada por unha neveira. Desde ali baixaban por un pozo polo que chegaban a 3 niveis.
Un deles, unha cámara de acceso. O outro, a que facía de despensa da droga, e o fondo, por último, unha galería con raíz e vagóns para transportar a droga. O túnel ten 19 metros de profundidade e permitía mover os alixos sen que os narcos se visen entre sí. A operación deixa 4 galegos detidos. Nesta nave dun polígono de Ceuta estaba a entrada ao narcotúnel descuberto pola policía esta fin de semana. Co acceso agochado detrás dun frigorífico industrial, a infraestructura constaba dun complexo sistema de reis e poleas para transportar os fardos e de estancias para almacenalos. Conectaba Ceuta con territorio marroquí. A policía comparou o labirinto co dunha mina. É o segundo narcotúnel localizado na zona, este máis sofisticado que o primeiro. Na operación comisaron 17 toneladas de droga e prenderon 27 persoas, entre elas 4 en Vigo, que xa pasaron a prisión. Realizaron rexistros en Ceuta, Andalucía e Galicia. Nos realizados en Vigo comisaron 228 kilos de haxís, 88 de cocaína e medio millón de euros, nun local atribuído a Pablo García, que xa está a ser xulgado en relación con outro alixo comisado en 2022. Na súa comparecencia, as autoridades policiais consideraron esta rede de narcotraficantes como a unha das máis importantes das que viñan operando en España. Un home faleceu electrocutado no Grove mentres realizaba traballos de mantemento no interior dunha arqueta. A pesar dos intentos por reanimalo, non foi posible salvarlle a vida, Demetrio. Sen nada puideron facer os equipos sanitarios mobilizados dende o 112 ata aquí, incluído un helicóptero medicalizado. Intentaron reanimalo, pero foi imposible. Todas esas accións só puderon certificar o seu falecemento. A espera das investigacións abertas e da autopsia, todo apunta a que este operario que estaba realizando traballos de mantenimento dunha arqueta desta depuradora aquí en San Vicente do Mar recibiu unha descarga eléctrica que lle acabou provocando unha parada cardiorrespiratoria. Grazas, Demetrio. Me damos conta de outro tráxico accidente en Tomiño. Un home morreu atropelado. Un coche que circulaba por esta estrada saiu da vía, desfixo un muro de pedra e levou por diante o peón antes de acabar completamente emborcado. A víctima mortal duns 60 anos camiñaba con muletas pola beiravía. Non tivo capacidade de reacción e acabou atrapado debaixo do coche. Os servizos sanitarios non conseguiron salvalo. O condutor do turismo e o menor que o acompañaban saíron ilesos, pero tiveron que ser liberados tamén polos bombeiros. Atraco a man armada nunha xoiería do centro de Vigo. Unha muller entrou no establecemento pouco antes das 5 da tarde portando un coitelo e unha pistola posiblemente simulada. Un amplo dispositivo policial permitiu deter a presunta atracadora contra as 7 desta tarde. Unha familia de patos provocou a intervención dos bombeiros na céntrica rúa do Paseo de Ourense. Os parrulos chegaron á vía máis comercial da cidade en plena hora punta e os efectivos tiveron que cortar o tránsito peonil para protexelos durante máis dunha hora ata que conseguiron poñelos a salvo. Unha das noticias da semana, máis de 2.500 lugares mudan de nome ao actualizarse o nomenclátor de Galicia. Vemos un exemplo en cada provincia. Na da Coruña, o Porto do Son vai agora así, con artigo. É a forma que utilizan os veciños e a que ademais aparece en moitos documentos históricos dos últimos 2 séculos. En Lugo, Alfoz pasa a ser Alfoz do Castrodouro. Aquí o cambio xorde dunha reclamación popular para recuperar o nome histórico do concello. En Ourense tamén cambios. Temos o caso do Castro de Caldelas, que a Academia revisou de oficio para adaptalo ao uso popular e avalado tamén por documentación histórica. E o mesmo acontece na provincia de Pontevedra co campo Lameiro. En total son 12 en toda Galicia os concellos que revisan o seu nome. Son 12 concellos que xa coñecen o nome co que van a escribir a súa historia a partir de agora. Os cambios buscan respetar as nomenclaturas que tiñan históricamente e que foron perdéndose co paso dos anos. Son cambios como a Cañiza, que pasa a ser a Caniza, ou de Cangas, que pasa a ser Cangas de Morrazo. Outros como Porto do Son, que pasa a ser o Porto do Son, son pequenas adaptacións. Nós consideramos que o artigo é unha forma esencial do topónimo, é dicir, iso influe tamén na gramática, é dicir, eu son da Fonsagrada, o meu concello leva artigo, quero dicir que se non lle poñemos artigo non sabemos se dice en Fonsagrada ou na Fonsagrada. Entre os veciños as opinións atópanse, como case sempre, divididas. Non é moito cambio, a verdade. Bueno, está perfecto.
Eu vou seguir dicindo igual. A min soname mellor Cañiza, pero bueno, cada un... Non sei, sona máis galego. Bueno, tamén Trump pusolle Golfo de América en vez de Golfo de México, non? Dirán o que queiran, non sempre será Cangas do Morrazo. Iso sí, son moitos os que confesan que tampouco lles va a cambiar a vida. Pareceme ben o nombre que ten e pareceme ben porque tampouco non é moito cambiar a cousa. Esta actualización realizada pola Xunta ven sustituir o nomenclátor do ano 2003 e, ademais dos cambios nos concellos, varía tamén o nome de 2.335 lugares en máis de 180 parroquias. Conta atrás pros grandes días da Semana Santa, pero hoxe xa vivimos momentos de moito fervor na procesión do Cristo da Boa Morte de Ferrol. Este ano modificouse o percorrido procesionando polo barrio da Magdalena. Hai uns momentos saiu tamén o paso do misterio de Xesús atado á columna, que estrea no Batalla. E en Betanzos ultiman os preparativos para a procesión deste xoves. Preparan con esmero esta imaxe da Virxe das Dolores na igrexa de Santiago. O presidente da confraría, o deseñador Jorge Vázquez, ven xogando un papel fundamental no impulso da Semana Santa betanceira. En plena actividade para as cofradías, quixemos coñecer máis da actividade destas agrupacións. As penitenciais de Viveiro e Ferrol son quen corren ca maior parte do peso da organización das procesións desas dúas grandes Semanas Santas galegas. Sabemos que na Semana Santa, en Galicia e en toda España, son as confrarías quen levan o peso da organización das procesións. Pero que é exactamente unha confraría? Es un grupo de hermanos que se reúnen para, en este caso, celebrar a pasión, muerte y resurrección de nuestro Señor a través de manifestaciones públicas en la calle. En Ferrol hai 5 confrarías formadas por uns 2.000 confrades que teñen as súas obrigas. Pagar a cuota lo primero para participar y vivir la vida de cofradía. Una cofradía no solamente salir unha semana ao ano. A cofradía tiene vida durante os 365 días do ano. É que non se trata só de procesionar. As confrarías desenvolven máis actividades ca estrictamente religiosa, mesmo deportiva, e colaboran de xeito activo e estable con entidades como a Cáritas ou a Cociña Económica. E en Ferrol son mixtas, en concreto a dos Dores integra uns 1.200 confrades e foi adiantada en poñer mulleres a levar santos. Podemos decir un dato que nosotros temos a dotación totalmente feminina de portadoras desde o ano 95. Fomos a cofradía pioneira en España. Desde o ano 95 temos a dotación da Virxe da Esperanza, que son mulleres e máis novas portadoras. Os confrades das Dores están na rúa todos os días desde o Domingo de Ramos ata o Domingo de Resurrección. E precisamente en plena Semana Santa a cantante Rosalía continúa a súa xira por España cun espectáculo que non deixa indiferente a ninguén. Mestura ópera, teatro e arte en 4 actos que, segundo algúns expertos, representan o ciclo vital dunha persoa cristiá. A iconografía relixiosa está presente en todo momento. A temática relixiosa atravesa as máis de 2 horas que duran os concertos da xira Lux de Rosalía. Desde a súa indumentaria, que cambia varias veces, ata a escenografía, cun confesionario e un foso en forma de cruz latina, onde está a orquestra que a acompaña. Rosalía pasa da ópera e da estética mística ao tecno e á música urbana, sen deixar a iconografía relixiosa. Vestida con as de anxo ou despregando sobre o público unha especie de botafumeiro. Nun momento do concerto, a percusión simula os pasos da Semana Santa. E Rosalía canta El Redentor, unha narración dun evento bíblico que é, ademais, unha reflexión sobre o sacrificio e a esperanza. A estas alturas, ninguén é alleo a Eclipse que se agarda con expectación para este verán. Pero hai máis de 20 anos vivimos unha experiencia similar que hoxe queremos lembrar. Aqueles nenos entusiasmados que son maiores de idade, pero daquela tamén había algún que outro que xa pensaba en Eclipse deste 2026. Viaxamos no espazo-tempo grazas a este fenómeno do noso sistema solar. Un anel perfecto. Así se vio o sol ás 11 menos 5 minutos da mañá en Pontevedra, a cidade galega na que máis tempo durou o eclipse anular. Corría o ano 2005. A primeira cidade europea en que se comenzou a ver foi Vigo e cruzou España en diagonal ata chegar a Alacante, pasou polo Mediterráneo e perdeuse no Índico.
Observouse perfectamente en Vigo, Ourense, A Coruña e tamén en Santiago, situado no bordo da franxa de observación, onde durou 3 minutos 20 segundos, mentres que nos extremos máis ao norte e ao sur de Galicia só se viu un eclipse parcial, que así narraba a crónica da nosa casa. Miles de persoas saíron ás rúas para seguilo, xa que facía máis de 200 anos que non se producía e tardará algún tempo en repetirse. Esto está por encima del bien y del mal, es demasiado. Sí, momento histórico. As rúas convertéronse en improvisados planetarios, todo o mundo mirando o ceo, con lentes especiais, telescopios, filtros ou artiluxos caseiros que proxectaban o sol nun papel para evitar danos graves nos ollos. Moitas ópticas esgotaron as lentes de cristal aluminizado. Nalgúns centros escolares prepararon caixas escuras que permitiron visualizar de forma indirecta a eclipse. Houbo tamén escolas que a seguiron por internet. Un anillo partido en dos fluorescente. Es lo que he visto yo, es impresionante. E moita xente buscaba inmortalizar este momento inolvidable con cámaras de fotos ou con móviles daqueles tempos. E xa naquel momento moitos sabían cando sería o seguinte no futuro, o que agora é, máis de 20 anos máis tarde, o noso presente. O seguinte eclipse visible dende Galicia será un eclipse parcial no 2026. Vai marchando este martes e nos queremos despedilo ca imaxe do Roibén, ese efecto de cor que provoca a luz do sol por no ceo e as nubes pouco despois de agocharse no horizonte. Esta que ven é imaxe en directo desde a Ponte do Pedrido, entre Bergondo e Paderne, xusto no medio, onde se xuntan o Mandeo e a Ría. Segundo o refrán, Roibéns de sol posto, tempo en xoito, así que podemos esperar tempo seco estes próximos días. Son sitios inmellorables para ver este ou outros solpores, os bares de praia que xa abriron as súas portas en toda Galicia. Moitos dos que hoxe se achegaron ás praias para gozar do sol atopábanse coa sorpresa. Es más, llegamos y lo vimos abierto y dijimos, está abierto, bien, por fin. Sí, a mí me extraña que hoy estuviese abierto. O bo tempo foi o mellor aliado para que a apertura dos bares de praia estea a ser un éxito. Espectacular, a verdade é que co tempo que fai, a praia limpa, a auga cristalina, as vistas das cíes aquí. Había moitas gañas de bar de praia. Chiringo y Vigo siempre. Sí, muchas ganas de chiringuito y muchas ganas de buen tiempo para disfrutar. Espazos para disfrutar que botábamos de menos. Es una ocasión para estar ahí con los amigos, el calorcito, tomando una cervecita y escuchando un poco de música. Sí, buen rollo, pasar el rato, disfrutar del solcito. El poder estar con gente y disfrutar al aire libre. O mellor de todo é que este ano non hai que despedilos despois de Pascua. Por primeira vez, os bares de praia quedan connosco ata o 31 de outubro, que rematará a tempada. Case tan refrescante como a un atardecer nun bar de praia son estas imaxes, algo que non está ao alcance de calquera. Mesturar o surf ca ximnasia acrobática e, ademais, facelo en parella, pero cunha soa táboa. Chámanlle tandem surf e naceu en Hawái hai moitos anos como un reclamo turístico. Hoxe é unha disciplina deportiva de seu, cas súas figuras e os seus movementos característicos. Non o intenten na casa. Os ollos do mundo volven fixarse nun destino de natureza español. A revista Time Out, unha prestixiosa publicación británica, elixe os picos de Europa como lugar máis bonito do mundo. Ubicados entre Asturias, Cantabria e Castela e León, destacan polas impoñentes montañas calizas, os fondos desfiladeiros e os verdes vales. Agocha recunchos icónicos como os lagos de Covadonga ou a famosísima ruta do Cares. Un destino, por certo, ben pretiño de nós. Feliz noite. Ata mañá.